porque chegan os maiores, entran os de quinto A, que son cantantes e actores. ¡Caramba! ¡Qué preparados! ¿Con quién nos van a deleitar? ¿Cómo se chama a canción? Teño ganas de bailar. Non teñamos tanta presa, que primeiro vai ao teatro e penso que cos de quinto imos pasar un bo rato. Os Reis Magos non se aclaran e Santa dalles un corte. Veredes que é o máis gordo. O Nadal no Polo Norte! Iria, ven enseguida. En 5 días é Natal. Estes truáns non están traballando. Saber, Cris, faced o xordo. Vida caxá. Chamo vostede, señor. Pero isto que é? Mire, vostede... Que queres que mire? Que queredes? Que se quedesen aos ollos de Natal todas as nenas e nenos do mundo? Asegúrese que facemos todo o que podemos. Pero as cousas cambiaron moito. Antes había poucos nenos e cada un levaba un regalo. Son millóns de nenos e cada un leva 5 regalos. É imposible. A nosa obriga é darlles, polo menos, un regalo a cada neno do mundo. Entendo, pero... Os rapazos poranse tristes, oíndo palor, falarán con Reis Magos. Eses, claro, están forraos, mercan as cousas en Amazon, Shein, Corte Inglés. Nos temos que facelos, Cris. Genial, Santa! E por que non te pos recordo con Reis Magos? Nós repartimos aos nenos do hemisferio norte e os Reis Magos reparten aos nenos do hemisferio sur. Genial, Santa! Vos peleástedes, non queredes traballar? Eu teño que responder a todos os nenos e nenas que me escriben as súas cartas. Xa, pero o seu traballo é moi fácil. Só ten que ler unhas cartitas. Mentre tomamos ese café casi ya está. A ver, son millóns de cartas as que teño que ler. Estou quedando cego de tanto ler. Eso de que tomo bollos non se me nota nada. Estou quedando nos osos. Pense ben. Iso sí que sería grave. Imaginade que os nenos ven entrar un Papá Noel delgado. Deixadevos de bromas. Un Papá Noel delgado. Imos rápido. Debemos rematar os xoguetes para os nenos. Temos que facer 1000, 10.000 millóns de xoguetes para esta noite. Todavía hai centos de pedidos sen acabar. Pero estamos moi cansos, Sabela. A calar, rematamos os xoguetes e logo descansamos. Pero ainda non xantamos. Temos moita fame. A calar, faltanos esa boneca para unha nena francesa. Ah, o balón de Raúl, non esquecedes o balón de Raúl. Hai que piden un campo de fútbol. 1, 2. No podemos descansar. 3, 4. Tenemos que trabajar. 5, 6. Día y noche sin parar. Desde a primavera estamos traballando. Collendo madeira, facendo coches, armando bonecos, cosendo balóns. Xa estou farta. Fabricamos pinturas, cosemos balóns e poñemos rodillas. Pegamos pezas, envolvemos regalos, inflamos balóns e armamos bicis. E comemos moi mal. Pasamos moita fame. Cando chega decembro temos que preparar millóns de pedidos. Sí, e cando chega o corteiro con todas esas cartas... Unha locura, están tolos. A comida é moi mala. Teño unha fame negra. A ti parece que só chite esa comida. Ai, perdoa, pero eu penso que aquí o único que come ben é Santa Claus. Basta de leñas, que temos que rematar. 1, 2. No podemos descansar. 3, 4. Tenemos que trabajar. 5, 6. Día y noche sin parar. 7, 8. Para
a miña presencia. A calar, a calar. Traballar, tedes que traballar. Só traballamos mentras o resto do mundo xoga, ri, pasea, come, vai ver a luces a Vigo, vai ver obras de teatro. Nós traballamos, só traballo. Estou farto. Deixamos de ler e se poñedes a facer algo xa. Xa está ben, bo. Nós tamén somos nenos, non, si? Claro que somos nenos, pero a nosa función é axudar Santa Claus. As nenas e os nenos deben ter esos días os seus regalos. Queres que toda esta xente se quede sen agasallos de Nadal? Quen se acorda de nós? Cada vez que Santa entrega un regalo, todos os nenos do mundo acordanse de nós, e de ti tamén, Alex. Mentira, de quen se acordan é de Santa, que hai que mandar unhas cartas que eu unhas vexo. Querido Santa, quero un patinete violeta, bla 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 bla. Sí, quero un rayo McQueen, bla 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 bla. Ou poñen nas cartas, querida Alba ou querido Alex, gracias por o peluche que me fixesteres, nunca. Nós traballamos, e el descanso. Só traballa 5 días ao ano, por iso está así de gordo. Como podedes decir eso? Santa, danos comida en casa. Sabes cantos nenos no mundo non teñen que comer nin onde dormir? Nós veñamos a comida e a casa con noso traballo. Ademais, Diego, como podes estar en contra nosa? Nós temos a satisfacción de levar ledicia a todos os nenos e nenas do mundo. Cando acabamos os miles e millóns de xoguetes que temos que facer, xa non temos ganas de festas. Santa, sube os paquetes ao trineo e adiós. E a cara do neno cando abre un regalo. Alba, veña, bota unha man, colles a caixa. Vamos, Alex. Nós, Pero Alba, Santa vais enfadar. dame igual, non imos facer nada, estamos en folga. Nadal, va. Só traballamos mentras o resto do mundo xoga, ri, pasea, come, vai ver as luces a Vigo, vai ver obras de teatro. Nós traballamos, só traballo. Estou farto. Pero esto que é? Están tolos. Definitivamente tolearon. Pero por que non estás traballando, Cris? Deberá ser o cambio climático. Debeu de pasarlles algo na cabeza. Antes estaban ben. Ai, meus nenos, o Nadal é a época máis bonita do ano. A xente abre o seu corazón aos demais e vos, egoístas, solamente pensades en vos. Perdónanos, Santa, seremos vos. Traballaremos en descanso. Non lle faremos caso nin Alba nin Alex. Sí, porque cando che comen a cabeza... Ai, sí, sos esos dous. Tolearon. Non te preocupes, Santa. Cando saias, o trineo vai estar cargado como todos os anos. Eu sabía que non me fallaríades. Bueno, vou merendar que a viaxe longa. Vai a meterlle algo ao estómago. Teremos 4 palabras con estes aragáns. Vamos preparar... En canto marche Santa faremos un lume para quentarnos. Rapaces, quedan 5 días para Nadal. Faltan moitos xoguetes. Pero non é a nosa culpa. A calar, estamos contentas contigo. Vai poñerle as rodas a eses patins que ti eres boa peza. Facemos o que podemos. A calar.
escoito moi ben. Sin a miña presencia, sin a miña presencia. A calar, a calar. Traballar, tedes que traballar. Miguel, engancha os nenos xa. Adrián, ponlle a corda esos xoguetes que non me caen mal. Axudádame con esas bolsas. Acaboume. Voume. Mañá serás que todo o mundo está celebrando Nadal. Non nos vaiades, Alba, Alex. Pasarán os días xogando, bailando e comendo. Non marchedes. Quedade. A donde ides? Levamos... Ai, o gallo non mo ver a Nadal. Eso. Non deixaremos que Santa leva os regalos. Paremos o trineo. Que estades facendo aquí parados? Non sabedes que teño unha misión que cumprir? É certo, así foi sempre. Cerca de Noruega hai unha tormenta. 2 renos están enfermos e hai caravana en Vigo por estas luces. Míranos, Santa. Estamos famentos, cansos e sucios. Tú non tes a bañar nas mans e a túa roupa é boa e quentiña. Sei, no, Alex, pero este é así. E como comes ben, ese é gordiño. E dalle, non, gordiño non. Estou forte, san, debo ver, bonachón, pero gordo non. En canto marche Santa faremos un lume para quentarnos. Non deixaremos Os nenos da Real Fábrica de Xoguetes do Polo Norte non deixaremos que reparten os regalos. Non o podo crer! Como se atreven a suspender o Nadal? Non o podo crer! Tolearon. Que van pensar os nenos cando revisen os seus zapatos? Non estarán máis tristes que nós. Non o resisto máis. Asiña, traigan auga, pan. Traigan auga que se nos vai. Non queredes ir parados, rápido! Hai algún médico no público? Sacadelle o cinturón. Aire! Dalle aire! Rápido, un bombón! É o único que o pode salvar! Ai, a miña cabeza, que pasou? Como estás, Santa? Vou notando melloría. Estás ben? Meus nenos, deixádeme repartir os regalos polo resto do mundo. Prometo que cando volte dareivos todo o que queirades. Creo, señor, que debemos ser un pouco comprensivos. Al fin de contas, eles fan o traballo máis duro. O futuro do mundo son as nenas e os nenos. Pero non é a nosa culpa. Gracias a nós, vostede queda moi ben. Está ben. Este ano a mellor festa de Nadal do mundo será a da Real Fábrica de Xoguetes do Polo Norte.
Tenemos vacación, descanso los domingos, seguro médico, horas extra. Iremos a ver a Vivas Luces. Roberto, imos bailar. Eu quedame aquí, deixemos o Nadal no resto do ano para o ano que ven. Tranquilos, iremos repartir os agasallos polo mundo adiante. Pois tiñas razón, Mateo. Menos mal que se arreglou. Como xa non hai jaleo, agora ven a canción. Pois sí, é unha moi fermosa de La Oreja de Van Gogh. Es la luz que nace en ti. Ese aplauso, por favor. Vuela un cometa entre miles de estrellas, anuncia otra noche de paz. Llega la nieve y se encienden las luces que adornan la ciudad. Cantan los niños que ya están de fiesta, que viva la amistad, que viva el amor, que así es la Navidad. En mi pecho la luz que conecta tus ojos con mi corazón. Brilla la chispa del calor que olvida y perdona sin rencor. Dale la mano a quien no pide a cambio y cantemos por la paz. Que viva el amor, que así es la Navidad. Así es la luz que no